Carlos era un miña xoia, pero tiña o seu orgullo, e non lle gustaba nada o arrimada que andaba Alicia a aquel que lle falaba tan teso. E non lle parecía mal porque durante o cese temporal da convivencia se decatase do que a necesitaba e do namorado que estaba. Non. Era porque el non tiña quen arrimarse para poñerlle os dentes longos e que vise o que perdiu cando deixou. Miraba a Sandra de esguello a ver se había sorte, pero non atopou a chispa aquela do primeiro día. Aquela de cando a Sandra lle parecera un señorito dos finos. E como toda a miña xoia, cheo de orgullo, enforroñado e sen moito que perder, fixo un movimento rápido á parte de atrás do cinto que foi case acompañado ao instante polo mesmo movimento automático cara ao xeonllo e o sobrazo de Andrés, Alberto e Paco. Carlos foi máis rápido e nun pestanexo tiñamos un cañón grande como a Argentina apuntándonos. Sí, a todas a un tempo. E que ser era ben grande. Salva e máis eu mirámonos aguantando a risa maliciosa, que esvaraba entre dentes. É que era grande demais. Xa nin Freud nin hostias, era demasiado grande. Sandra mirábanos ca súa inocencia, allea a nosa pérfida deducción. Paco miraba a Sandra e a Carlos, o que se vía de Carlos detrás do canón. Pero non era un mirar de fiumes, senón de preocupación. Casi me atrevo a dicir que estivo a piques de poñerse en plan escudo humano como Andrés ao principio. E digo ao principio, porque unha vez houbo pistola polo medio, fóronselle as ganas de defendernos. Quero os cartos xa, berrou Carlos de súpeto. E a nós casi nos dá un coloco. Fixeras un silencio tenso á espera de que pasase algo, aínda que realmente non estábamos preparadas para que pasase. Ti, dixo apuntando a Andrés, ergue as mans, e vos tamén, ordeoulles a Paco e a Alberto. Alicia mantíñase a marxe, como se a historia non fose con ela, nin mostraba extrañeza polo comportamento do que, ata había uns días, fora o seu pacífico home. Unha vez os tres homes da casa ergueron as mans, rendíronse ante un niñato pijo rematado que non tiña nin idea de nada, Carlos exixiulle que lle dixeran onde estaban os cartos. Eles resistíronse durante uns segundos, o tempo que lle levou a Carlos tirar do seguro cara atrás. Dixéronlle ata as coordenadas en clave binaria do sitio, a clave en clave da porta de seguridade e os 12 marcadores do ADN do garda que custodiaba o tesouro. Carlos, aínda ca tontería e todo, tivo esa agudeza de abogado de non fiarse nin da súa sombra e colleu a Andrés por esa parte do pescozo que inmoviliza e botaron a andar. Antes de sair pola porta, deixou dito que non o seguíramos se valorábamos en algo a vida do noso amigo. Sí, ben, un pequeno erro de principiante. Que lle pedides? A Salva e a máis a min faltounos tempo para botar a correr detrás deles. Non pensedes mal de nós. O resto tampouco tratou de impedírnolo. Baixamos mantendo a distancia para non cortarlle o rollo de malo de película a Carlos, que non o estaba facendo mal de todo, e Andrés ben o merecía. Ían cara ao sitio dos helicópteros, pero tardamos en decatarnos porque entraron por Santa Cristina. A forza non víamos por onde baixar desde Oza. Diante do garda foi Andrés o que falou. Nós tiñamos a sorte de que Salva retozara con un daqueles uniformes unha das noites antes e soltoulle un rollo ao pobre home sobre o outro home que ben se notaba que non quería escoitar, pero que aguantou por educación e deixounos pasar por non seguir aguantándonos. Cando entramos vimos a Andrés quedo, con expresión tranquila, mellor dito, inexpresivo, sen intención. Diante dele estaba Carlos paseando inquedo dun lado ao outro, con paso rápido e volta curta. Detrás deles había unha xaula industrial chea dos nosos maletíns, o noso tesouro. Sorprendiume a escena. Esperaba ver a Carlos dando chimpos de alegría, abrindo os maletíns histéricos, lanzando billetes ao aire, dicindo «Rico, rico, son rico!» Pero non, estaba preocupado. Nin se decatou de que estábamos alí. Tampouco é que entrásemos saudando, pero algo ruido fixéramos. Carlos mirou o reloxo e comezou a suar. «Deus, que fago?» Dixo apartando o pelo da cara e mirando cara ao teito. «Que fago?» berrou. «Coller os cartos e botar a correr», dixenlle a Salva en voz baixa. E leiuse ampliamente, e desta sí que nos descubriu. Tan apampado non estaba. «Que facedes aquí?» «Dixenvos que se viñades o mataba», dixo Carlos indo cara a Andrés ca pistola na man. «Ai, pero é que a nos danos igual ese, falle o que queiras». Mirounos escandalizado, como se non tivésemos sentimentos. El a nós. El que nos apuntou cunha pistola, que parecía o canón excesivo dun buque de guerra. «Pois os cartos son meus». «Pois non te vemos con moitas ganas darlle demasiadas voltas», dixo Salva. «Non teño tempo, que fago? Non teño tempo», dixo.